Este pleno extraordinario o primeiro dos puntos é a aprobación, en este caso, da acta que foi do pleno ordinario que celebramos o día 31 de xaneiro. Se non hai nada que suxerir, engadir ou calquer tipo de erro, dámolo aprobado por asentimento. O primer punto que hoxe vamos tratar é a aprobación, se procede, da participación no Plan Provincial de Obras e Servicios, o Plan Único dos Concellos, o POS Plus 22 da Diputación Provincial da Coruña. Bueno, como ben saben, a todos os anos hai as órdenes que rixen o que é ben conocido como o POS, no cual é un dos plans máis importantes que ten este concello. A verdade é que, bueno, facer unha proposta non sempre é o doado que un quixera, quizá é a parte máis difícil que ten o goberno en minoría, e por iso, bueno, intentamos que as aportacións dos grupos puderan ser incluídas, ou senón tamén dar unha explicación aos grupos de por que non o foron, e a parte, pois, facerlles ver que simplemente é unha parte do que son as inversións do concello, e moitas das súas inquedanzas pódense levar a cabo pois por outros medios ou por outras tipo de xestións que o concello vai facendo, non? En ese sentido, pois Xuma Ribeira fixo unha serie de aportacións, basicamente tiñan que ver con unha morea de actuacións no eido da accesibilidade. Un dos problemas que tiña o poder incluílo como un proxecto era a disponibilidade dos terreos. Había algunha desas infraestructuras que estaba en zonas onde non temos esa disponibilidade, ben por ser de outras administracións ou ben en algún caso por telo que solucionar por lugares onde non temos esa autorización. Si é verdad que a Xuma Ribeira, e así yo ratifico, a través do que é tanto os servicios municipales de mantenimiento, é dicir, a Brigada de Obra, como en esa nova licitación que está en marcha, e onde se presentaron 4 empresas para levar o mantenimiento durante 2 anos, pois tentarei que a totalidade das suxestións que se fixeron estén feitas en esta legislatura da que quedan escasamente 15 meses, non? Polo tanto, si é verdad que hai outras obras que teñen que ver con ese desexo,
pero, como lle decía, a hora de poder incluílo, tiña esa, digamos, dificultade, pero sí que pode ter o compromiso de que a través da brigada, a través do de mantenimiento, vamos a estudiar unha a unha. Eu non conozco todas, pero se lle digo que sendo de accesibilidade vamos a intentar que todas elas estén feitos. Por parte do Partido Socialista tamén se fixeron unha serie de propostas. Teño que decir que entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego se fixeron 30 propostas, das cuales entre eles solo coinciden unha, por eso decía a dificultad a hora de intentar facer unha proposta que pudera a todo o mundo pois sentirse igualmente tratado, e basicamente pois hai unha serie de actuacións que si se incluyen, e hai outra serie de actuacións donde, por exemplo, están solicitadas a través do proxecto de comercio a subvención do que é a Rúa Mendiño, o que é a Meixida Mosqueiros. Hai aí dúas actuacións de calmado do tráfico que está dentro da sostenibilidade turística. Esta está concedida. Dentro do plan de camiños hai unha obra que solicita en Carreira. Da mesma forma, o camiño de Cerrada si está incluído, a pavimentación da Ceras Fernández Bermúdez tamén se incluíron, e hai as actuacións en Deán, en Cabasás, que cos fondos municipales pois tamén se van a facer. E por outra parte hai unha obra que creo que é importante, que tiña que ver co que era basicamente o permiso, a levar a agua en correctas condicións a Castiñeiras, que está incluída. 4 pavimentacións que pedían, pois como non había constancia, non estaban no inventario como públicas, en estes momentos están a exposición pública para que os veciños aleguen, e efectivamente, pois se é posible actuar en elas, pois xa creo que chegaron os tempos de que non teñamos ningún camiño de terra, non? Polo tanto, bueno, intentamos, digamos, introducir pois unha morea de as súas peticións, moitas delas de as que van, que non viñan solicitadas de forma directa en estos escritos, si foron pedidas tamén por vostedes en algunha ocasión no pleno, non? Por parte do Bloque Nacionalista Galego tamén se fixeron unha serie de suxerencias importantes. Bueno, intentamos tamén explicar as características que ten o POS a hora de poder incluílas ou non no POS, e tamén dentro do que é esas outros mecanismos que ten o Concello, pois poder irlas incluindo, non? Así, bueno, se solicita 2 parques infantiles, é dicir que en este caso vai un, pero dentro do plan, me parece que é de infraestructuras, a subvención se ten pedido en este momento outra máis, que sería para o parque de Avesadas, outras que teñen que ver tamén ca disponibilidade dos terreos. Hai algunha que é recurrente, eu creo, entre todos os grupos, ano tras ano. Saben que está aprobado agora a obra para intentar sacar os problemas de anegamentos que hai nas rúas hidreiras, pero ano tras ano creo que todos os grupos estamos interesados en poder facer esas beiras rúas, non? Eu a única solución que lle vexo é traelo ao pleno, aprobar o proxecto, iniciar as negociacións para a cesión, e se non é posible, con ese interés público que ten o proxecto, pois cumplir o plan general e facer expropiación se é o caso, non? Porque, bueno, creo que polo menos en unha das beiras pois son leiras, e o feito de non haber cesión creo que en estes momentos pois pon en perigo a moita xente que por ali poda circular. Os aparcadoiros disuasorios saben que está aprobado co remanente o que é a pavimentación, non así a iluminación.
tamén se pedían aseos públicos, decir que co remanente do ano pasado xa se solicitaron para ahora poder facer o concurso para saber máis ou menos canto pode salir ese tipo de servicios autolimpiables e que sean accesibles, ronda os 40.000 euros, e cando menos un si se vai a poder sacar, eu diría que 2, pero non chegaría tan alá no que é esa posibilidad. Despois, bueno, hai outra serie de cousas nos que hai que solicitar o permiso, algunha veu ao pleno pasado, como era en Aguiño, na zona do campo de fútbol, que é dominio público, ou ben outras que non entran, como o seu plan de reverdecer Ribeira, outras que se están facendo pola Brigada Municipal, non sei se empezaron, pero obras importantes como son as beiras rúas do Polideportivo de Palmeira, que xa lle digo, se non empezaron estas semanas, xa está todo para que se empecen. Eu pedinlle ao señor Covas que me dixera onde se necesitaba unha marquesiña para o colexio de Frións, porque en contacto ca dirección, a dirección non me viron a súa necesidade cando vostedes o piden, lógicamente porque alguén o solicitou, polo tanto eso entra dentro das posibilidades do presupuesto prorrogado. O dito, só me teñen que decir onde e ali irán. A outras si se incluyen tamén, como falábamos, non, de pois mesmo o que é os campos de Xamil, outras que solicitaban e que son moi necesarias, o campo de fútbol do Leiros. Hai un problema, en estos momentos non pasou a inspección de sanidade o que son os vestiarios. O problema é que non se poden facer ali porque está afectado para a alineación da Diputación, entonces están redactando un proxecto para leválo ao lado contrario, e posiblemente o proxecto haya que incluir xa unha grada e que vayan debaixo da grada, porque se matan 2 páxaros dun tiro. Pero tamén é a intención o duplicar o que son os vestiarios dese campo de fútbol. Despois hai algunhas pois que non son do Concello, que a estrada Lixó-Valteiro, o tramo da ponte, que recordo que non nos habían dado permiso no seu momento a propia Diputación para ampliálo. Volveremos a solicitar, e si non fai a Diputación, a nos gustaría, non? E basicamente a seguridade na revolta sí que vai dentro do plan de sostenibilidade turística, nos parece unha cuestión importante. Polo tanto, unha vez estudiadas o que foron as propostas de todos os grupos, posto que o PBBI non fixo ningunha proposta a este plan de obras e servicios, pois vai o que é a nosa proposta, non? En primer lugar, hai 5 obras que son a proposta veciñal. Eu creo que é a primeira vez que no Concello de Ribeira, aparte de que os seus concelleiros visiten as parroquias, pois que se dé a posibilidade de que se posicionen os veciños e que soliciten obras. Eu creo que hai que perfeccionar o sistema, seguramente hai que ter un número mínimo de veciños, ao rededor de 350 veciños participaron, pero, bueno, creo que en este caso hai unha cuestión importante, non? Que é posible que a xente que participa teña un grupo de edad no que a súa maior preocupación sean os seus fillos, e o digo porque prácticamente 2 ou 3 das obras tiñan que ver con ocio, é dicir, tanto o que era en Corrubedo a mellora do Parque de Xamil, como o que eran obras precisamente de parques infantiles, como ocorreu no caso de Artes ou como ocorreu no caso de Carreira. E despois hai outra que sí que ten que ver tamén con outra instalación deportiva, que é a grada, que en estos momentos non só é escasa, sino deficiente no campo da Fieiteira. A verdade é que bueno, gracias a Deus, parece que a unión dos clubs, polo menos a nivel de afición, está levando máis xente. En estes momentos pois é insuficiente o que lá había. Despois hai 7 obras que entendemos que melloran o que é a accesibilidade. Bueno, leín por aí, señor Ferrón, que bueno, que parecía que era un pouco querer quentarlle o
o oído. Non é así, simplemente quixemos chamar a atención a algo que nos parece moi importante e que creo que en lugares como Aguiño, sobre todo, teñense que ter en conta, que é que cando fagamos unha obra para que unha acera, cando menos, teña o mínimo exigible para que sea accesible, é dicir, cando o dereito ás persoas a poder salir da súa casa, a poder pasear por un espacio público, implique pois ter que cambiar unha acera cando menos a 1,5 metros, pois creo que é importante que a xente asuma ese concepto, non só os grupos, é dicir, pero creo que para a maioría dos grupos e creo que para a maioría das persoas o importante é poder exercer o seu dereito. Ese dereito non se exerce se un non pode salir da casa porque non ten unhas aceras mínimas. E ante eso, pois o alcalde de Ribeira, cando menos, vai a ser inflexible á hora de que si outras son as solucións que hai que adoptar, o primordial, prioritario, é que unhas beirarrúas teñan 1,5 metros. Eso en Aguiño, por exemplo, en Playa da Ribeira, na playa na paralela á Playa de Ribeira ou no Carreiro, en algunhas outras, todavía pois non é posible, como en Rúa Castelao e outras. Por lo tanto, creo que é unha prioridade o poder levar estas obras de accesibilidade. E, por último, hai 5 obras de abastecimento ou saneamento. En total, pois, estamos a falar de 16 obras que, pois, se lle parece, paso a relatar, que a cuberta e renovación do parque da capela, a mellora de parte al río, porque o que se saca da capela vai a parte ao río, 179.000 euros, mellora da accesibilidade e pavimentación da Rúa da Ribeira por 86.000 euros, ampliación das pistas deportivas de Samil, 116, en total 382. No que é a chega provincial para investimentos financieramente sostibles, vai o que é a liña de agua esta que falábamos para que non existan os cortes en Castiñeiras, 107.000, renovación e servicios da pavimentación da Rúa da Cambra en Palmeira, 82, accesibilidade nas beirarrúas de saneamento en Gándara Oleiros, 100.000, esta é unha das que, bueno, polo paso do que é o tempo, os vehículos subindo encima, a verdad é que teñen un estado deplorable donde o que é o bordillo, pois prácticamente non existe. A pavimentación, e instalación de saneamento no lugar de Sirves, 86, a mellora da Rúa do Monumento tamén solicitada en pleno, que é algo que me olvidei de decir, que moitas delas pasaron polo pleno, como son estas 3 do Monumento, 48.000, e o Parque Infantil Novo en Artes, 114. Por último, o que é o plan complementario, reducción de deuda eran 28.000 euros, e o que é o plan complementario, grada cuberta no campo de erva artificial da Fieiteira, 247, saneamento e prolongación da Rúa do Colexio en Corrubedo, 67, pavimentación da Rúa do Carreiro, 48, Luís Eoán en Aguiño, que é a que decía que é paralela á Rúa Playa da Ribeira, 103, renovación de servicios en Padre Feijóo e Arzobispo Xelmírez, que son as que digo complementarias do Monumento, 91, e a mellora do parque infantil e a mellora da accesibilidade do entorno en Palmeira, 140. Aquí hai un tramo que vostedes conocen, que están en frente da ferretería, que vai desde a carretera xeral á iglesia, no que non é posible, digamos, compaxinar o tráfico de vehículos ca seguridade das persoas, porque hai un tramo que é onde está a fonte, no que hai o oco da fonte e, polo tanto, non hai o lugar. O que se pretende é facer unha armazón para poder facer unha acera de 2 metros que sirva de cuberta tamén para o que é a fonte, pero que permita que a xente que veña da carretera xeral ou que vayan esa dirección teñan un espacio separado dos vehículos. E por último, as beirarrúas da Rúa Alcalde Fernández Bermúdez, que van a 166. Por lo tanto, esa é a miña proposta. Espero haber acertado. A verdade é que, como eu lle dixen en algunha ocasión, hai algo que non só é indelegable, sino irrenunciable, que é a capacidade ou competencia que ten o goberno municipal para a iniciativa do que é presupuestario, pero volvo a repetir, eu tiña a opción de intentalo igual cun grupo, non o quixen facer así, creen que era máis axeitado o que
facer unha proposta na que se xuntaran todo isto, a participación pública, a participación dos grupos intentando introducir as súas propostas e por último tamén aquelas que a xente a través de o que foi internet pois suxereu como as máis votadas ou importantes, non? Entonces os grupos que deseen intervir poden facelo. Señor Ferrón, ten a palabra. Perdón, señor alcalde, é que aquí non me coincidiu unha cifra. Usted dixo a renovación da agua potable a Castiñeiras 107. Van sin IVA aquí. Esta, falta yo IVA. Porque nós recibimos unha nota na que pon 100, o sea, pon 88. Mas ali va son 107, Sí. 627. 88,948 máis lo IVA. Ah, vale, vale. 107,627 con 78. Sí. Que eu lle decía que seguramente os grupos teremos que chegar a un acordo en todos os fondos europeos que consigamos. Hai un problema non, benditos fondos europeos que non financian o IVA, polo tanto en vez de ter que facer modificacións presupuestarias constantemente, eu creo que habría que facer unha partida alzada para o pago dos IVAs no caso de que vayamos recibindo fondos europeos, non? Señor Ferrón, agora ten a palabra. Pois foi culpa miña. Boa noite a todas as presentes aquí físicamente e o que nos escoitan telemáticamente, participan telemáticamente. Ben, como ben dixo antes o alcalde, bueno, nos convidou aos grupos políticos a participar nas achegas do POS e ben, en suma ribeira entendemos que en coherencia coa liña amosada neste mandato acordamos que a nosa chega fose concretándose en actuacións nas beirarrúas existentes con problemas de accesibilidade. Ben, a modo ilustrativo decir que, por exemplo, Suma Ribeira presentou nesta liña en xaneiro do 2020 e en abril do 2021 proposicións sobre accesibilidade, servicios sociais e presupostos participativos e tamén sobre fomento da accesibilidade ás persoas con discapacidades. Ben, no que se refire a unha calquera das dúas, non? Falaba de que se consignara unha cantidade... Perdón, un segundo, si lle parece. Eu decía de tratar conxuntamente ca outra da subvención co punto segundo e dar un pouquiño máis holgado o tempo. Co de que do tema social? Sí, parece. Perfecto. Vale. Ben, entón, decía en concreto que decía que se dedicaran 100.000 euros específicos para investir en mellora da accesibilidade dos espacios públicos existentes no Concello, non? Ademais de que unha porcentaxe, o 25% mínimo, fose decidido polas persoas do Concello con problemas de accesibilidade. Noutra proposición se falaba nos acordos propostos en que sexan revisadas as baixantes de todas as beirarrúas e sexan dotadas dun sentido de retorno. Que sexan revisados os parques infantís para que se incorporen mecanismos ou accesorios adaptados a todas as diversidades. Ben, en este caso seguimos mantendo o mesmo criterio, non? Pero a nosa proposición foi instituída por unha emenda do PP que apoiou o PSOE e cos votos en contra do resto dos partidos políticos. E ben, nosotros celebramos ou esperamos que o espírito de todas maneiras desta proposta, como parece que aquí se está manifestando, pois se siga amosando que iso é importante ao longo deste mandato e nas decisións desta corporación. Ben, desde Suma Ribeira fixemos chegar ao alcalde un dossier sobre eliminación de barreiras existentes en beirarrúas, que extremos de beirarrúas, pasos de peóns, marquesiñas e postes e sinais de tráfico que dificultan ou impiden a moitas persoas con problemas de mobilidade e a circulación polas beirarrúas en todas as parroquias. E ben, como antes ben dixo o alcalde, se nos aduciron unha serie de motivos de índole máis ben técnico, administrativo,
que era comprometido que fosen realizadas na súa maioría dentro do POS, pero que, como antes dixo o alcalde, que había un compromiso por parte do equipo de goberno de que na súa inmensa maioría fosen executadas neste mandato. Ben, entre as proposicións que se presentan, e que xa a máis de que este compromiso que existe, sí que quero salientar en nome do meu grupo que en moitas, si é certo, non, que se incluyen investimentos en cuestións de accesibilidade, si ben é certo que é de esperar e de sentido, e non sei se xa probable eso, de que toda actuación que se faga nova en infraestructuras terá que ir acompañada do proxecto e do investimento necesario para que sexan accesibles, non? E entonces, digamos que no que son as achegas tanto do financiamento cos gastos extraordinarios como o complementario, en gastos directos ou investimentos directos adicados a o que entendemos que son, o que creemos que se entende que son servizos básicos, aínda que importantes son moitos, servizos básicos, pois supera seguramente o 20% do global do que se solicita, non? Nos parece importante remarcar deso e nos parece interesante. Ben, no sobretema que se propoñía antes que se nos acaba de decir que tratáramos agora, que sobre o financiamento de gastos sociais extraordinarios, ben, xa comentei antes que presentamos en xaneiro de 2020 unha proposición sobre servicios sociais e presupostos participativos e accesibilidade, e nos acordos que se tomaron, que sí que foron aprobados por inmensa maioría da corporación, por 19 votos a favor e con a abstención dos 2 votos do PSOE, se propoñía que nos presupostos do ano 2022 e de 2023 leve a cadar unha clara superación da media provincial galega en asistencia social, en gasto social, non? O que se entendía. Ben, lóxicamente, o fío desto decir que, por coherencia con isto, se deduce disto, que nosotros apoyaremos todas as iniciativas que poidan contribuir ao incremento dos investimentos en servicios sociais. Aspecto no que pensamos que este investimento en servicios sociais, en necesidades sociales o gasto social, ningún equipo de goberno, nin tampouco ningunha corporación municipal sensible debe de considerar que son os investimentos plenamente satisfactorios. E nese camiño hai que seguir avanzando, esforzarse por seguir avanzando. Ben, en Suma Ribeira, estaremos atentas á evolución anual do gasto social global deste Concello como un mecanismo, desde o noso punto de vista, de fiscalizar a sensibilidade social no que agora nos ocupa este tema e de colaborar na medida do posible en que se incrementen e se amplíen os investimentos e os servizos en materia de asistencia social. Ben, e entre as cuestións que se plantexan, non? É o no tema relacionado co gasto social, son, reflicto que aparece na proposta que se nos presenta, ampliar o servizo de axuda a domicilio, calquera outro de análogo natureza, como rehabilitación, perruquería, podoloxía, comedor sobre rodas, etc. E que tamén pode, excepcionalmente, cubrir parte da achega do que sea servicio municipal, o servicio de axuda a domicilio na modalidade de dependencia. Ben, ao respecto desto, en gasto social, se solicita sería de que sexa con ingresos públicos e privados previstos 684.000 e pico de euros, e que a achega do Concello será, si se aproba desta maneira, de 220.903 euros. E ben, polo exposto e, digamos,
a especial fincapé que nos pareceu importante subliñar ou resaltar por parte de Suma Ribeira o pos que aquí se nos presenta, e un pouco tamén é certo, non, que, bueno, lamentando que a mellor non se poda facer isto dunha dinámica que sempre estamos motivados polas urxencias. Vaya rematando, pois. Sí, vou rematando. Que están motivados un pouco polas urxencias de prazos, o comprendo, pero quizás unha maior previsión para futuras ocasións podería axudar a que este pos poidera ser un pouco máis participativo e a veces incluso sobre algúns proxectos que se presentan que non di, que ainda que son farragosos os proxectos, pero en algunha cuestión concreta se poidera facer algunha chega e unha suxestión é que cando sexa posible nos proxectos que se nos presenten sobre as actuacións a levar, igual sería bo que para os que non somos avezados no análisis desos proxectos como o señor Vilas, por exemplo, que se nos permitira, se nos facilitase a nosa incapacidade para analizar cun resume que se fora máis accesible, tamén valga a palabra, ou a comprensión dos distintos proxectos e poder participar e facer achegas. Moitas gracias. O Bloque Nacionalista Galego, o señor Vázquez Covas. Grazas. Bueno, primeiro dicir un apuntamento, señor alcalde, que nestes tempos nos que hasta o señor Mariño fala galego de cando en vez, home, estaría ben que tamén quise usar un pouco galego nos proxectos, porque incluso a toponimia, que como saben é única, pois ben Laje, Noia, en fin, que estaría ben que os proxectos tamén foran, inda que fora... De forma, se me permiten, outro día recibín un escrito da Mesa pola Normalización, no que facían unha achega de algo de xuventud, o mesmo que o señor Ferrón decía, si ven en algún lugar todavía, eu creo que na entrada por Palmeira, ainda pon Ribeira con V, todo eso, todos os que podan ver, pois se o comunican vámoslo cambiando. Isto, bueno, desgraciadamente a veces colanse esas cosas. Eu me estaba referindo á realización dos proxectos do POS, sabe? Os proxectos que fai enxeñeira, todo eso. Ben, bueno, en primeiro lugar, pois temos aquí un plan único de 1,7 millóns de euros e quería agradecer pois o traballo da Deputación, da que o BNG fai parte do seu goberno, porque fai unha distribución equitativa dos fondos e, ademais, sin ter en conta quen está gobernando en cada concello, sen intereses partidistas. E eu teño un desexo e ojalá que a Xunta de Galicia fixera o mesmo nos concellos nos que non goberna o seu partido. Ben, tamén dicimos, desde o Bloque Nacionalista Galego, que temos algunhas dúbidas de como se escollen os proxectos. Nós, xa saben, señor alcalde, que somos máis de participar e de poñer en común antes de decidir. E, sin embargo, vemos que vostedes son máis de decidir, de escoller, e despois pedir achegas aos grupos. E, claro, isto sempre se fai con presa, verdad? Porque parece que sempre nos pilla. Tedes que mandar, que senón, que pasa o plazo. Ben, é verdade que este ano, señor alcalde, xa o dixo vostede aquí, se puxo un novo sistema que é o voto na web para que participaran os veciños. Nós non temos nada en contra, pero, señor alcalde, detectamos que vostedes fan algunhas trampas no solitario, porque, claro, vemos a xente do goberno que vai por algunhas parroquias dicíndolle aos veciños o que teñen que votar, e que voten, claro, o que quere o goberno, non? Claro, e vostedes comprenderá, señor alcalde, que xogan con ventaxa, porque son o goberno, non? Entonces a veces parece como que teñen un pouco de información privilexiada. Creemos que non debía ser así. Supoño que usted xa falou de que hai que perfeccionalo. Bueno, esperemos que nas próximas veces se perfeccione isto un pouco, porque pode darse o caso de que obras que non son tan prioritarias, como resulta que os veciños pois votaron, pois vayan adiante, e outras que son realmente necesidades se quedan no tinteiro. Bueno, hai necesidade, señor alcalde, vostede nombrou antes unha,
que veñen un ano tras outro a este pleno. E o exemplo claro, que xa o dixo vostede, vou repetir eu, é o das sidreiras en Deán. Mire, nunca hai solución para os problemas deses veciños. Vostedes estamos no ano 2022 e non fixeron nada para que eses veciños teñan solucionado os seus problemas. Claro, no 2013 xa me lembro eu de vir aquí con isto. E claro, non vale, vostedes xa sei que dirán que non fixeron cesións, que tal, pero oiga, son agora 10 anos, e non dirán que non tiveron tempo, porque eu podo entender que un ano, pois non se fixa cesión, pero sei que po ano hai que arreglalo, e se non po ano, pero así 10 anos, señor alcalde, claro, van seguir os veciños de Sidreiras sin ver as rúas, non lle vai tocar nunca, van vostedes a seguir dicindo que non cederon a que non hai tempo. Hai que buscar unha solución. Eles tamén teñen os seus dereitos. Estamos falando dunha rúa que está como que no medio do pueblo, porque está aí na Avenida da Coruña, e que dalle unha solución, porque eu teño ido por ali e aquelo están as leiras encima do asfalto, como que di. E a veces, señor alcalde, pois se hai que expropiar a 2 ou a 3, pois expropia porque eso beneficia o resto que son 25, 30 ou 40 familias. Vale? Pero hai que darlle unha solución, porque é un tema, xa lle digo, o 2013 xa veo aquí. Xa sei que todas as obras son demandadas polos veciños, e todas son necesarios, pero nós temos un matiz, señor alcalde, que o matiz é a prioridade, e unhas son máis prioritarias que outras. Vostedes saben que para nós, para o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, as prioritarias son os servicios básicos, auga, saneamento, tamén parques, espazos verdes, en fin, ou sexa, o que nós chamamos cubrir as necesidades dos veciños e das veciñas. Por iso nos choca, señor alcalde, que vostedes, cando nos deron a primeira nota, aquí viña unha que era, por exemplo, a grada da Fieiteira, e viña con 120.000 euros. Na segunda nota, ben, a grada da Fieiteira con máis do doble, 247. Home, a ver, nós non temos nada en contra, sabemos que hai unha necesidade ali, porque eu tamén vou ao fútbol, e sei como está aquela grada ali, que é unha grada desta especie que desmontable, non? Sei as necesidades. Pero, oiga, é a inversión máis grande do POS. E, ademais, lle digo, vostede di que hai algunhas actuacións que se hai outro tipo de subvencións, pois que non se deberían meter no POS. Oiga, e logo a Xunta non ten unha Dirección Xeral de Deportes, non se pode conseguir unha subvención para esta grada que ter que recurrir ao POS da Diputación tamén. Eu creo que se podría, Mire, nós tamén criticamos, e facemos unha vez máis, porque vemos que falta dotar a noso Concello de zonas verdes. Vostede di que bueno, o plan efectivamente, aprobouse o plan de reverdecer Ribeira. E agora vemos, un pouco así, contrariados, pois que en todas as actuacións que hai, só se contempla poñer árbores, pois na rúa da Praia e na rúa Luís Seane da Guiño. O resto parece que están como desterrados. Eu de verdade non entendo. Nós pensamos que iso debería ser do oficio. Colocar árbores... Claro, vostedes son máis de maceteras. Eu xa sei. Pero que colocar árbores e facer zonas verdes non é colocar maceteiras xigantes. Por certo, colocaron aí unhas brancas que a señora Elvira di que os veciños lle encantan, pero eu teño que dicirlle que o que nos chega a nós é que nin lle gustan os comerciantes nin lle gustan os viandantes. É verdade, hai algunhas que se apoian, se lle colle, teñen a desgracia de que lle colle un escaparate. Adiós o escaparate do comercio, Rematando, por favor. Sí, remato, señor alcalde. Bueno, señores do goberno, o problema é a parálisis. Este é o problema que ten este Concello con respecto a todos estes plans. Hai obras do Concello que se atopan na parálisis por a súa mala xestión.
E voulle poñer un par de exemplos do pós do 21. Podía ir máis atrás, pero vou coller do 21. Acá a rúa Rosalía de Castro. Estamos agardando. O parque de Pedra Pateira. Estamos agardando. Gude, Outeiro, Museo de Arte. Estamos agardando. Vilar, Vixán. Son algunhas. Teño aquí todas. Podía poñer moitas máis. É verdade. Cal é a consecuencia desta parálise? Pois a consecuencia... Covas vaya rematando. Sí, señor, remato xa. A consecuencia é que as demandas dos veciños e dos veciños e das veciñas seguen sin ser atendidas. E isto é pola incapacidade do goberno. E nós volvemos a dicirlle ao goberno que hai que contratar persoal técnico para axilizar as licitacións e a contratación. E non se boten tantas flores dicindo que somos o concello que máis licita, tal. Bueno. Por outra parte, e xa remato, vemos que hai obras que foron especificamente propostas por nós para o POS, parques infantiles, o Parque Cuberto, Samil, e outras que foron traídas polo Grupo Municipal a este pleno, ou ben como mocións ou ben como solicitudes. É o caso, por exemplo, pois da Agua Castiñeiras, do Parque do Horto do Cura, etc. Pero remato dicindo que vostedes teñen a responsabilidade de executalas en tempo e en forma, evitando acumulalas dun ano cas do ano anterior. Nós creo que cumplimos, porque, mire, estas obras todas do ano 2021 nós lle votamos a favor, pero non están realizadas. Ahora, temos aquí a do 22. Sí, pero bueno, temos tempo, señor alcalde, que hoxe é un pleno extraordinario, e xa quedan dos por intervir nada máis. Cumplir un pouco o reglamento, que é o que nos guía. Ben, voulle dicir entón que nós exerceremos a nosa responsabilidade atendendo as demandas dos veciños e agardamos que o goberno salga da parálisis e atenda tamén a súa responsabilidade e execute as obras en tempo e en forma. Mas nada, moitas gracias. Gracias. Pois volvo a repetir que non hai dous concellos na provincia da Coruña que houberan executado 11 millóns de obras en licitacións e adxudicacións. En estes momentos todo o POS está en licitación, todo o 21 en licitación. Xa estamos poñendo absolutamente ao día o que é a contratación que durante tempo foi con amplios retrasos. En estes momentos todas as obras do POS están en licitación. Creo que é un avance importante. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista PSDG, PSOE e Ribeira respetamos, como non, as opinións diversas dos nosos compañeiros, incluso os sentimentos varios que se escoitan, pero para nós o que nos importa son os intereses dos nosos veciños. Polo cal, nós imos a votar a favor do listado de proxectos deste POS 2022 que nos presentaron aquí. Non sin antes, pois sí, facer un reparo aos técnicos tras analizar os proxectos, a documentación e os planos que se nos aportaron. Evidentemente podrían ser moitísimas máis obras ou diferentes obras, pero imos a votar a favor deste que se nos presenta. Vamos a ver, empezamos por as pistas deportivas de Samil. Sobre a idea inicial que tuxemos nós a pleno e que foi aprobado, faltaría a pista de baloncesto, faltaría a pista de punt track, faltaría un parque infantil, un espacio para aparcamentos, a unha fonte de agua potable e unha zona de merendeiro con mesas e árbores. Isto foi o plano que se nos presentou. Sobre a accesibilidade e pavimentación da Rúa do Carreiro, consideramos que se debe de retocar a confluencia de aceras entre a Rúa Castelao ampliando o radio da circunferencia. Con respecto á pavimentación e instalación do saneamento no lugar de Sirves, quixéramos lamentar a falta de cesión da parcela que está anexa á finca dos Cotos, para así lograr un ancho apropiado nunha zona onde hai un galpón. Bueno, así como outras cesións que hai dentro do que é o recorrido intermedio. Considero que habría que facer unha xestión máis exhaustiva do que son os lugares. Na renovación de servicios e pavimentación da Rúa da Cambra,
nos gustaría que houbera máis cesións tamén de terrenos, que se falara ca xente para que cederan un pouco máis en todo ese recorrido. Pavimentación e instalación de saneamento na prolongación da Rúa do Colexio en Corrubedo. Lamentar tamén a falta de cesións, porque queda moi estreita toda esa vía, que pode estar en 2,5 metros, e o que quixéramos era que se lograse un vial dun ancho uniforme e amplio. Despois hai que verificar no plano de planta, no número 5 da pavimentación, que falta un tramo de unión de uns 100 metros cuadrados. Falta un tramo aí para unir o que é todo o vial. Aquí está reflejado na planta actual, pero, sin embargo, na planta definitiva non está reflejado ese tramo de 100 metros cuadrados. Sobre a construción da grada, pois tamén estou en sintonía co compañeiro do BNG, que ben podía ser a Dirección Xeral para o Deporte quen fixera esta obra, quen a redactara. Respecto das aceras da calle Alcalde Fernández Bermúdez, esta obra é sumamente necesaria, xa levamos desde o ano 17 solicitándoa, ou está aprobada. É moi necesaria para veciños e usuarios do complexo deportivo da Fieiteira. Na relación de execución de obras chama a atención a permanencia da casa de Cipriana a de Pozas, porque vostede nos dixo aquí en pleno que había un acordo ca empresa propietaria da finca para retirar esa vivienda. Sin embargo, no proxecto figura igual. Tamén convén comentar que o replanteo feito nas conexións cos camiños actuales que hai, tanto por a parte oeste como pola parte norte, non se contempla o camiño público a Foso Vello. Non sei por que motivo, se faise unha acera continua, cando debía de haber unha discontinuidade polo camiño, e tamén no outro camiño que vai para Frións tampouco se reflexa unha separación ou unha alineación que debería de contemplarse. Na rúa Luís Seoane, mellora de accesibilidade e pavimentación. Luís Seoane. Son obras de mantemento que son necesarios, pero baixo a nosa perspectiva nos gustaría que en estas obras que van no pós que foran obras de nova construción. Ten tramos de baldosa hidráulica que están en moi mal estado, con subidas e baixadas, e esas subidas e baixadas habría que rectificalas, porque se mirei no proxecto seguirían tamén con esas subidas e baixadas dentro do que é a acera. Habría que mirar esas observacións. Asimismo, hai 2 camiños públicos existentes que tamén están solapados con beirarrúas. Habría que deixar eses 2 camiños con acceso normal, e facer o tramo que corresponda. Facelas discontinuas. En Rúa Padre Feijóo e Rúa Arzobispo Xelmírez. A consideramos que é unha actuación moi necesaria nunha zona céntrica de Ribeira, unha zona que está bastante degradada, pero consideramos que esta obra ten unhas rasantes moi desiguales e que vai a ser de difícil adecuación ou execución. No plano número 6 notamos que falta un tramo do voladizo no edificio número 8, e tamén aquí lamentamos que non se cumpla co PSOU, como vostede comentaba, e non haxa unha cesión de terreno das parcelas 01 e 07, que serían uns 40 metros cuadrados, para lograr un viario acorde co que é o PSOU actual da cidade de Ribeira. Renovación da Horta do Cura e pavimentación do entorno. Vais a mellorar a seguridade vial, ca ampliación desta vía, cun paso peonil, e unha suxerencia, que se pusera unha fonte de auga potable dentro tamén do parque. Saneamento en Gándara. Evidentemente,
fai falta porque está moi dañada o que é a beirarrúa en todo o seu recorrido, motivado a esta accesibilidade e tamén o tema do saneamiento que hai na parte de atrás. Vaya rematando, señor Vilas. Gracias. Praia de Ribeira. O mismo un pouco que a rúa Luís Seoane. Hai que contemplar os accesos a unhas serventías que hai e a uns viales que están marcados dentro do pexón. E habría que poñer esa parte, diferenciala do que é a acera. Despois hai un error tamén dentro do que é o obxecto e descripción que figura Rúa Luís Seoane e debía de figurar Rúa Praia da Ribeira. Con isto creo que remato. Pois, non sei, agradecendo tamén ao señor Ferrón a cita anterior, pero o tempo que se nos dá é moi escaso para analizar todos estes proxectos. Gracias. Gracias, señor Vilas, pois tentarei transmitirlle á señora Inxenieira todas as súas suxestións e todas as súas o que ve en algún caso como eibar dos proxectos. Ten a palabra o señor Mariño. Señor alcalde, bueno, antes de nada, señor Vilas, no sé si la señora ingeniera pasará el aprobado o no, pero usted como asesor técnico en urbanismo, pues tiene muchos puntos ya, ¿no, señor alcalde? Señor alcalde, son las 20:50 del día 9 de febrero del 2022. ¿Me puede decir cuándo acaba el plazo para presentar la documentación al POS? Yo creo que se lo puedo decir, son las 20:50, me parece que acaba pasado mañana, 11 de febrero, a las 23:59. Y, señor alcalde, le pregunto, segunda pregunta, ¿cuándo se han publicado las bases reguladoras del POS? Si hace memoria, se lo digo yo, el 30 de noviembre del año pasado. Pues, señores oyentes, señores concejales, nos explica que desde el 30 de noviembre, acabando el plazo el 11 de febrero, hoy, 9 de febrero, aún nos llega ingente cantidad de megas de documentación por la mañana. Y tercera pregunta, ¿sabe usted hasta qué plazo tiene para adjudicar? 30 de noviembre del 2022. Entonces, mire que hay servicios importantes ahí, servicios básicos, y no espere hasta el 30 de noviembre o víspera del 29 por la tarde. O pida próloga hasta el noviembre de 2025, que es la fecha máxima para ejecución. Los vecinos no pueden esperar. El Partido Avance Independiente echan falta también en la documentación, en tanta documentación, o al menos no lo he visto, o no lo vemos, los informes de secretaría que nos informen a los grupos de la oposición si lo que nos trae aquí en temas de saneamiento, abastecimiento, la concesionaria no tendría obligación de realizarlas. Habría que analizar, a nuestro modo de ver, el contrato con la concesionaria que tenemos. En pro de una mayor transparencia, el Partido Avance Independiente, en nombre propio, y pienso los demás, solicitamos que se adjuntara también esa documentación. Pues bien, estamos ante un año más con el plan de obras y servicios, como nos dijo usted. En el repaso de obras podemos ver que algunas peticiones de nuestro grupo en mociones no se han considerado, aunque alguna hemos visto que sí. En el último pleno debatíamos una moción, por ejemplo, en el tema del pavimento de Insuela. La respuesta del señor Pérez Outeiral era que estaban barajando distintas opciones en Palmeira y vemos que ha quedado excluida. Supongo que el señor Pérez Outeiral estaba más preocupado en los 30.000 euros para la sociedad que preside. Entiendo que esa era su preocupación. Por otra parte, también le recuerdo que en su día nuestro grupo pedimos el arreglo de la Plaza dos Estudantes en las inmediaciones del Instituto número 1. Como no podía ser de otra manera, sigue haciéndose caso omiso, salvo que usted me diga algo en la réplica. Siguen sin hacerse los trámites o ningún movimiento, en principio, que sepamos, para la parcela de Castiñeiras, colindante con el colegio, y hoy en día podríamos llevar algún proyecto para realizar en esa parcela de haberla comprado. Sigue usted sin dar el visto bueno a la petición de semáforos en Aguiño, aunque en el pleno anterior nos dice que, según ese mega estudio, parece ser que si los conductores ven la luz verde, aceleran más. Curiosa respuesta, no sé cuánto le ha costado llegar ahí. Y por otra parte, también vemos que lleva el saneamiento en Sirves, que era una petición realizada por el Partido Avance Independiente, concretamente por la zona del Ruefians, que usted, pues afortunadamente, pues ha hecho caso a la petición del Partido Avance Independiente y la lleva en estas obras.
ya hemos informado a los vecinos y nos parece muy bien y de todo hay que ser agradecidos y se lo digo. Sigue usted también en buscar, sigue sin saber y sin tener una solución para otra moción que traíamos en su día, en Rúa da Barca, limitando con el muelle Fenicio. Ya sé que se necesitan los permisos, pero bueno, primero, a lo mejor pues algo de Zahorra saldría bastante barato, igual que los permisos oportunos para lo que le pedíamos también en la zona colindante al campo de fútbol de Aguiño. Pero bueno, mire usted, una vez repasado su lista y sus obras y propuestas, le voy a recordar algo bastante sencillo, que también decía usted al principio, y nuestro grupo también se suma al tema, que le ruego encarecidamente que cualquier obra que haga, pues tenga en cuenta siempre la eliminación de cableados eléctricos o de cualquier otro tema que entorpezca la libre circulación de los peatones, como son en muchas obras, en muchas calles, los postes que quedan al final de una obra colocados en cualquier sitio. En definitiva, buena accesibilidad para el peatón y también priorizar esas zonas verdes que también echamos en falta. En definitiva, señor alcalde, ante los calificativos personales que usted nos dirige en público y en privado, nuestras propuestas o peticiones las escucha usted vía moción y le rogaría que las tuviera en cuenta, al igual que ha llevado esta de Olveira. Por otra parte, el Partido Avanza Independiente es crítico también en el modo de presentación del POS, pues entendemos que el grupo de gobierno intenta monopolizar el POS en su presentación. Debería ser presentada por todos los grupos políticos en conjuntos. Monopolizar el POS para que después nosotros le demos el parabién. No se preocupe, que se lo daremos. Es más, usted, a nuestro modo de ver, usa el POS para su propio beneficio electoral. Aunque va a contar, le repito, con nuestro apoyo. Pero repito, usted usa el POS para darse autobombo y buscar rentabilidad política. Y, por otra parte, también tenemos que decir que esa rentabilidad política nos hace ver, igual que esos ataques que a usted nos hace, vemos que usted está en esa ala de su partido más prepotente y autoritaria que descalifica a sus oponentes políticos, tal como hemos visto en plenos anteriores. Y para finalizar, como ya le he dicho en el pleno pasado, espero que si los grupos aceptan esas negociaciones, usted en poco tiempo pase a formar parte de la oposición y el próximo POS será presentado todos los grupos en conjunto e invitaremos también al suyo. Y en temas de gastos sociales estamos de acuerdo, una vez que hemos visto en prensa unas aclaraciones que usted nos deja claro que no va a bajar el gasto social, aunque seguiremos muy de cerca ese gasto social por ser de gran importancia. Como sabe usted, los temas de ayuda al hogar y la ayuda a domicilio son de suma importancia para muchas familias. Nada más y muchas gracias. Quero demasiado a este pueblo como para pensar que unha persoa do seu nivel democrático, político e ideas tan ultras pudera chegar a ser alcalde deste pueblo ou que alguén estuvera en connivencia cas súas ideas ou cas de seu grupo. Espero que non sea así, senón a democracia pois todo o pode permitir e polo tanto eu aceptarei no tamén de bo gusto. Señora San Pedro. Gracias, señor alcalde, moi boas tardes, noites a todos e a todas. Señor Mariño, se vostede está no goberno e traballa tanto como na oposición, vamos, o que a parálisis de Ourense en Ribeira vai a ser unha mera anécdota. E a parálisis tamén da que fala o señor Covas. Pois, señor Covas, eu saco peito por ser Ribeira un dos concellos que máis licitan. Fíjese si os problemas eran comuns a todos os concellos, que o noso está punta de lanza, o sea que imagínese o ben que traballamos. E tamén outra apreciación, señor Mariño, a ingeniera non é que aprobe, é que a ingeniera é para nota, o traballo da ingeniera é para nota. Vale, é para nota. Eu creo que non se debe desmerecer o traballo da ingeniera municipal, do técnico delineante que acompaña, tampouco o señor Covas por ter feito esos proxectos en castelán. Dende aquí, as miñas felicitacións por esa morea de horas extras que levan traballado nas últimas semanas. Outra apreciación tamén en canto ao tema da grada da Fieiteira, señor Covas, se vostede vai tanto a Fieiteira, saberá que é unha necesidade imperiosa, sobre todo no tempo de inverno. E, lle digo, a Xunta, a través da Secretaría Xeral de Deportes, entre outras cousas, está financiando agora con prácticamente 1 millón de euros ese módulo de atletismo e de combate. Polo tanto, creo que tamén é de xusticia que o Concello invirta nese campo da Fieiteira, que ademais agora, pois, gracias a Dios, como decía o alcalde,
a unión dos clubes pois fai que ese público, que esa afición do Ribeira este pois pasando por un momento moi dulce, que agardamos que así siga sendo. Por outro lado, señor Covas, menos mal que non houve tempo para analizar os proxectos, porque senón tiña que ceder fincas todo o pueblo. O tema dos campos de Samil, ninguén dá duros a 4 pesetas, dende logo, co importe que temos máis ou menos disponible non se podían incluir todas esas cousas, pero eu creo que unha vez que estén pois feita esa primeira ampliación, pois se poderán estudiar se é verdad que se necesitan pois unha pista de baloncesto e o resto de cousas que vostede tamén comentaba. Comentábase tamén por aquí o tema de prioridade nos servicios básicos, pero o señor Mariño para Castiñeiras prefiere comprar unha parcela e facer ali pois un proxectiño, e o señor Covas prefiere tamén facer unha pequena obriña ali de non me acordo xa que era, pero que a prioridade dos servicios básicos para Castiñeiras, eu creo que ninguén tiña dúbida, era o problema da auga. Eso era a prioridade básica para Castiñeiras, e creo que toda a cidadanía e toda a parroquia de Castiñeiras ten que ter eso presente, non? Outra cousa tamén, señor Covas, vostede falaba de parálisis, pero eu tamén lle pido que mire ben cales son as bases do POS a hora de propoñer pois un listado de propostas que fixo vostede. Obras e suministros, cun mínimo de 30.000 euros as obras, cun mínimo de 18.000 euros o suministro. Non todo vale para presentar nun listado como este. E, bueno, agradecer a todos os que quixeron participar, a todos os grupos que quixeron participar. Señor Mariño, vostede sigue no seu ímpetu este de torpedear, de molestar, de bloquear, non quixo participar no Reactiva Ribeira, non quixo tratar nunca para consensuar orzamentos municipais, sigue sin participar agora, e polo tanto, vostede siga o seu, descanse, mentras nós traballamos, dende o 30 de novembre, como vostede di que estaban publicadas pois esas bases do POS, tivo tempo para presentar algunha proposición. Pero ben, vamos a seguir con esta proposta de aprobación dos fondos da Deputación, dese coñecido plan da Diputación, preto de 2 millóns de euros os que vamos a tratar hoxe aquí, que deben servir, dende logo, para mellorar sempre a vida e os servicios que esta entidade local presta a todos os veciños e a toda a cidadanía de Ribeira. E aquí, como indicaba antes, temos que ter varias cousas claras. Os servicios básicos sempre como prioridade. E aí se atopan esas 6 obras que inclúen ou ben suministros de auga ou ben saneamentos, como eixe principal. A Rúa da Cambra, o saneamento de Sirves, Gándara, a Rúa do Colexio en Corrubedo, a tan necesaria renovación de Castiñeiras da que falaba, esas obras en Padre Feijóo ou Arzobispo Xelmírez. O reparto por parroquias. Nesta proposta de 16 proxectos están representadas todas as parroquias do noso municipio. Parroquias as que ademais estamos visitando todas elas para seguir identificando a pé de rúa, sí, e con toda a veciñanza, pois as eivas e as necesidades que a día de hoxe siguen existindo en todas elas, vamos. Outro criterio importante, a accesibilidade. Decía antes o alcalde que o señor Ferrón, algo así como si o da accesibilidade lle quentaba a orella. Non, o señor Ferrón dixo literalmente que non se ia deixar impresionar porque na descripción da obra leva a palabra accesibilidade. Señor Ferrón, eu non o quero impresionar, pero levamos 7 obras que inclúen a palabra accesibilidade. E, polo tanto, lle gusta ou non, é unha realidade que a inmensa maioría destas obras van a deixar de ser inaccesibles para ser accesibles. E, polo tanto, a accesibilidade real está aí. Está a Playa da Ribeira, está a Gándara, está o monumento, que é necesario o monumento que xa se falou aquí tamén del, Rúa do Carreiro, Luís Seoane, o entorno da Horta do Cura. Levamos tamén falado moito durante esta legislatura de participación cidadá. É evidente que as propostas que veñen a este pleno pois son propostas por veciños. Cando chega unha proposta a este pleno, o goberno xa recibeu 50, pero que este goberno ademais cumple, e por primeira vez, a veciñanza de Ribeira tivo unha canle directa de participación que, por certo, o señor Covas abreu e cerrou o plazo o mismo día para todos os veciños de Ribeira sin ningunha información privilexiada, como dixo por aí, e esa canle, a través da páxina web na que participaron máis de 300 veciños, pois recibeu propostas moi interesantes. Algúnas xa se levaron a cabo, outras teránse en conta, pois para poder actuar, pero a realidade é que hoxe aquí hai 5 obras que foron propostas directamente pola veciñanza ribeirense. O Parque Infantil de Artes, un parque cuberto para a carreira Campo da Festa, unha grada cuberta para o campo sintético da Fieiteira, as melloras da Rúa da Cambra e a ampliación das pistas polideportivas de Samil, que tamén obedece pois
a esa compromiso, a esa petición que fixeron outros grupos e que ademais recordo que foi debatida aquí, como dixo o señor Vilas xa fai algún tempo. Polo tanto, este goberno tamén tivo sempre en conta todo o que se propuxo, as propostas que os grupos quixeron aportar e todo o que aquí se trae para sumar e non para restar. Eu simplemente, pois, teño que decir que o que se propón aquí nesta folla de ruta que levamos hoxe co POS é unha simbiose entre a administración coa veciñanza. E iso non quere decir, o comentaba antes o señor Vilas, que non haxa outras tantas obras que se poidan facer, pero creemos que as necesidades, a participación, a equidade e as competencias propias das que dispón esta administración local para dirixir estes investimentos fan desta unha proposta que camiña cara adiante na vida cotiá dos veciños das 9 parroquias que conforman o noso municipio. Non quixera olvidarme tampouco desa importante cantidade de casi 134.000 euros que vai destinada a axuda do fogar, un servicio adicado aos nosos maiores, ás persoas do noso municipio que o necesitan, un servicio que acapara máis de 1 millón de euros do noso orzamento e do que nos sentimos moi orgullosos de poder ofrecer a través de todas esas persoas que traballan coidando e mimando dos nosos maiores. E para rematar, quero dicir que todo isto que presentamos, esta proposta conxunta, que desexo que hoxe prospere, non vai só de obras nin de cartos, vai de personas e vai de Ribeira. Gracias. Simplemente por precisar algunha cuestión, as subvencións de deportes, cando sacan as órdenes, en ningún momento superan ou superaron para este concello, creo que ao rededor de 40.000 euros. Si é verdad que subeu porque os números que se dan en principio son memorias valoradas e cando se fai pois o que é o proxecto definitivo pois cambian. Cando son proxectos da experiencia da ingeniera cambian en poucos miles de euros. Cando son proxectos que lógicamente requieren, como en este caso, esos proxectos de execución de gradas donde prefabricados que non son tanto do control diario do traballo dos nosos servicios técnicos, pois pode cambiar a valoración, non? Entonces, en este caso, si cambiou, non? Básicamente, polo que é a cuberta, a señora ingeniera si mo comentou cando dixo sobre o precio que se había dado como memoria valorada, casi uns 100.000 euros máis pola cuberta, eu lle dixen que o mantera porque creo que o importante desa grada que este cuberta, non é para o número de personas que é, pois era indispensable. Señor Vilas, solo dicirlle que esa 1000 é unha primeira fase, que teremos que seguir continuando no que son os 13.000 metros que ali temos. Agradecer as aportacións do que foi o portavoz de Suma Ribeira e o señor Mariño. Efectivamente acaba o día 11, pero mire, todos os concellos da comarca están acabando hoxe, mañán, o propio día 11 pola mañán. É dicir, non é fácil pois facer proxectos en 2-3 meses de por valor de 1.700.000. É máis, se o Concello o sacara fora, posiblemente moitos deles ou algún solo deles tardara ese tempo. Polo tanto, non é que lle pasa ao Concello de Ribeira, pásalle absolutamente a todos os concellos que están agobiados en esta época para poder rematar o que é ese plan de obras e servicios. E non se preocupe que a 30 de noviembre estarán licitados todos. A día de hoxe podemos decir que o servicio de contratación está prácticamente ao día e eu siga mirando o resto dos concellos. Usted que di que vai a ser alcalde ou que polo menos vai a propoñer un cambio de alcalde, pois mire como, a pesar dos nosos retrasos, pois somos dos concellos non só o que máis licitou, senón en número de obras máis de 70 concursos, senón que o resto dos concellos, casi todos da comarca, pois teñen máis dificultades todavía que nós para ir ao día do que é as anualidades, non como antes. A concesionaria do servicio, usted debía saber, porque senón non sei como aproveitou o tempo durante o que foi concellal. A concesionaria do servicio ten o mantenimiento e a reparación do que son pois as roturas, non as inversións. Todo o que se propón no POS é inversión ou inversión sostible, polo tanto a concesionaria non é nada. Polo demais, eu non vou entrar nas súas consideracións sobre outra serie de cuestións,
simplemente o que o conozco bastante, pois diría líbreme Dios de que usted teña responsabilidades de goberno e que siga pois facendo o que facía cando era concellal, non que era e punto. Polo tanto, espero que en la democracia el y punto se llevan bastante mal e usted es mucho de y punto. En fin, entonces pasamos a votar o que é a proposta da alcaldía do plan único dos concellos da Diputación. Votos a favor dos mesmos. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto terceiro, que é o plan provincial tamén para o financiamento de servicios extraordinarios sociais que van enteiramente a atención a domicilio. Votos a favor. Gracias, tamén unanimidade. Pasamos ao punto cuarto, que é a solicitude de unha subvención para o que é a terminación, o remate das obras do Centro Social de Carreira. Bueno, como ben saben, esta obra pois que xa ven aprobada pola Diputación fai bastante tempo, tuvo unha serie de vicisitudes dificilmente repetibles, tanto é así que hubo que rescindir o contrato ca empresa que se foi adxudicado. Eso leva un tempo bastante grande, hubo que devolver avales, hubo que polos actos vandálicos volver a facer un proxecto reformado e hubo que pedir á Diputación que aprobara ese proxecto reformado e a subvención. Pois ben, esa subvención chegou a finales no último trimestre, a confirmación no último trimestre do ano 19, dicir que no primer trimestre do 20 xa saleu a licitación o que era esta obra de Carreira. En marzo, precisamente o 6 de marzo, se non me equivoco, pouquiños días despois se declara o estado de alarma, co cual solo o plazo de entrega do que eran as ofertas pois se retrasou ao verán do propio ano 20. A partir de aí se licitou, se adxudicou a obra, empezaron esa obra con tempo suficiente para acabar o que é o plazo que a Diputación daba, que era, se non me equivoco, noviembre do ano 21, e aí ocurre que hai unha discrepancia entre o director de obra, é dicir, quen defende os intereses do Ayuntamiento, o señor Ángel Cid, co que é a prestación de o servicio, basicamente o aire acondicionado da empresa que o estaba facendo. A empresa paraliza as obras e fai un procedimento contradictorio de precios, é dicir, que tamén durante uns meses importantes a obra estuvo parado hasta que resolveu a Xunta Local de Goberno e a partir de aí se chegou ao acordo co que é a empresa que tiña a licitación da obra, a adxudicación, empezou a obra, pero non daba tempo a acabalo no mes de noviembre. Por lo tanto, puxémolo en conocimiento da Diputación, solicitamos unha prórroga, a Diputación xa nos dixo que non era posible a prórroga, pero que non nos preocupáramos, que sabedores de todo o que había acontecido en esa obra, que eran causas non imputables ao Concello, porque volvo a repetir, en outros casos si se pode decir, pero en este caso aos 3 meses do que era a adxudicación desa axuda xa se estaba licitando, pois a Diputación o que nos dixo é que a fórmula era facer a aportación da Diputación a través dunha subvención polo mesmo importe. Lóxicamente, a administración que vai a recibir os cartos e vai a ser a beneficiaria da subvención, pola propia normativa da Diputación, ten que solicitalo. E iso é o que hoxe traemos aquí, solicitalo para poder enviar á Diputación no menor tempo posible todo o que nos exigen para metelo na nominativa, que esperemos que a metan posiblemente no pleno xa do mes de marzo. Polo tanto, as obras están continuando con normalidade, pero era importante que o Concello non perdera eses cartos. Eu agradezco, como sempre fago, a todos aqueles que axudan ao Concello, en este caso a Diputación, pola súa boa disposición. A mí non me caben prendas en
en decir que é un órgano importante para este Concello, co que temos unha colaboración importante, e que, fruto deso, pois, problemas como o que tiñamos de máis de 200.000 euros, pois o van a resolver. Se algún grupo desea intervir, pode facelo, señor Ferrón. Grazas. Ben, se nos formula a proposta de que solicitar da Diputación os 213.000 euros, que o 72% do orzamento, e que aportaría ao Concello 82.000 euros. Ben, nosotros imos apoiar esta solicitude para ver se dunha vez tamén imos apoiala e a ver se dunha vez tamén comeza a utilizarse o Centro Social Multiusos de Carreira e se pode empezar a utilizar. E ben, nosotros apostamos tamén porque sexa unha prioridade política e neste caso se amosa interés con este tema, a dotación completa de centros sociais acolledores en todas as parroquias. Entendemos que, de igual maneira que se parece ser que por fin se vai consolidar, se vai cristalizar o que é o Centro Social Multiusos de Carreira, pero creemos que tamén é conveniente que se siga traballando e se siga priorizando o tema da dotación completa de centros sociais acolledores e accesibles en todas as parroquias. Nos que, claro, así é importante facer fincapé neste aspecto, non? Que se fomente os centros sociales como lugares de encontro e participación das veciñas, tanto nos distintos ámbitos como social, como cultural e recreativo. E ben, nosotros imos apoiar esta proposta e decir, para finalizar, que algunha intervención tamén hubo de algún grupo político, de algún compañeiro de corporación en este aspecto, non? Que creemos que, e facemos votos, porque estes presupostos de, bueno, o pos da Diputación se poida levar a cabo dunha maneira máis participativa, e máis participativa é que efectivamente é unha iniciativa inicial e que se consolide e se optimice o que serían a participación dos veciños, pero tamén, non menos importante, que se reactive, que se fomente a participación dos distintos grupos políticos, como antes se fixo, non? E que pedimos, que xa o dixen antes, máis previsión e comunicación coa oposición, comunicación con anterioridade de oposición, porque as propostas de última hora, as urgencias de última hora, casan mal ca participación dos grupos políticos. E isto é simplemente un lamento que creo que debo facer chegar, porque é a nosa convicción. Tiño que facer chegar na intervención anterior, ahora debíamos estar falando do Centro Social de Carreira. Sí, pero no Centro Social de Carreira, mire, tamén se nos podía presentar con tempo suficiente todo o que é o proxecto, e entonces, a mellor, tamén se podía facer algunhas máis achegas con respecto a isto, non? Entonces que eu remato a miña intervención deste pleno e estou contento de rematar como quería rematar. Moitas gracias. Señor Ferrón, señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, señora San Pedro, líbreme Deus de criticar os traballadores deste Concello, porque os coñozco, sei o que traballan, simplemente facía unha suxestión de que, claro, os topónimos teñen que ir en galego. Ora, eu sempre dixen e manteño que os traballadores deste Concello fan un traballo exemplar, con nós sempre tiveron un trato exquisito. Vale. Bueno, señor alcalde, esta obra leva máis de 10 anos e digamos que é o Centro Social de Carreira, e digamos que é un cúmulo de desdichas e desgracias, e eu lle digo a verdad, esta obra ao noso grupo deu-nos moito traballo, eu creo que din ali 5 rodas de prensa no sitio, a máis de facer
panfletos, boletíns e tal, reclamando a súa... O mellor que pode pasar é que se remate dunha vez, que os veciños disfruten dese centro. Nós fixemos todo o que pudemos para que se fixera, se vai rematar, estamos contentos, se vai pedir esta subvención á Deputación, votaremos a favor, e, por Deus, que acabe canto antes, mellor. Mais nada, moitas gracias. Eso espero, ahora van a todo o tren, espero que non surja unha tronada que bote todo abaixo, espero que así sea, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Evidentemente hubo pros e contras tanto na adquisición do terreno como despois na xestión para facer o centro social multiusos de Carreira. Desde o Partido Socialista imos a votar a favor dos 3 puntos de solicitar á Diputación a subvención nominativa, de aprobar o interés público de carácter cultural e social do proxecto e tamén de aprobar o compromiso da Corporación de acometer o que é o restante 27,90% con fondos propios do Concello. E quería resaltar aquí a gran aposta a participación e colaboración da Diputación con este Concello de Ribeira. Gracias. Gracias, señor Vilas. Señor Mariño, ten a palabra. Señor alcalde, antes de nada, yo simplemente decirle que usted lecciones de democracia a mi grupo y a mi persona no nos va a dar ninguna. Me hace gracia, pues dice el refrán, que usted lo conocerá, que piensa el ladrón que todo son de su condición. Pues, estoy hablando, pues aplique ese refrán y no critique. Ustedes lección de democracia a mi grupo y a mi persona ninguna. ¿Confía usted, antes de nada, señor Cobas, en la realización de esta obra? Pues esperemos que sí. El Centro Social de Carreira, señor alcalde, nos hace ver el modo de proceder de usted y sus prioridades. Esto hace ver, como se ha dicho en otra intervención precisamente en el día de hoy, la parálisis de su gobierno y la necesidad del cambio. Cualquiera que pase por Carreira, desde un vecino de Carreira a cualquier otro vecino de otra parroquia, y vea cómo pasa el tiempo y se deteriora el centro social, hace ver la desidia de este gobierno municipal, hace ver el abandono que tiene este gobierno con la falta de mantenimiento en infraestructuras. Se le llena la boca agua de inauguraciones y después abandona o deja o no llega a término la realización de las obras. Señor alcalde, ¿cómo está el centro social de Carreira? Debería ser motivo para que usted, cuando se pasa por Carreira, ya veo que en las reuniones que tiene usted el grupo de gobierno a Carreira me parece que no va, que va el concejal de tráfico. Espero debe ser el motivo por el cual usted se esconde en Carreira al ver cómo está el centro social. Espero que ahora con esta aprobación pueda llegar a las elecciones con la obra acabada, si no estoy expectante a ver la excusa que pone en las elecciones próximas. En definitiva, este centro social de Carreira hace ver el abandono al que tiene sometido este gobierno municipal, repito, a las parroquias de Ribeira. Espero que con esta aprobación sea una realidad. Por supuesto, en la intervención anterior, si alguien lo ha entendido mal, me refiero a la señora teniente alcalde, yo no he criticado a la ingeniera municipal, la cual me une una buena amistad, sino quise ver, a modo de broma, si lo quieren, que el señor Vilas, y ya no es tan broma, sería un buen asesor técnico de la señora ingeniera, visto sus intervenciones. Y nada más. Muchas gracias. Señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. Pues yo le vuelvo a repetir, señor Mariño, se lo dije en el pleno anterior, que de verdad le dije, mire usted, señor Mariño, para tener el talante democrático que tiene el señor alcalde tendría que volver a nacer. Y hoy se lo repito y le digo que ni naciendo 2 veces, ni 3, ni 4 lo volvería a tener. Y me alegro de que fuera una broma lo de la ingeniera municipal, porque es una trabajadora excelente. Y también me gusta mucho que o señor Cobas
fale así dos traballadores municipais, porque efectivamente están sempre a disposición, están sempre traballando, e por eso de que están sempre a disposición dos concelleiros desta corporación, señor Ferrón, é verdade que calqueira pode ir a interesarse por ver un proxecto como era, neste caso, o do centro social. A carreira, señor Mariño, ademais vamos moito, o alcalde vai, e o concelleiro da parroquia vai, porque ademais de ser un concelleiro que se preocupa moitísimo pola súa parroquia e polos seus veciños, é unha persona formidable que sempre está nos sitios onde hai problemas e non se esconde de ninguén. Fíjese que non sei se vostede faría o mismo. Ademais de todo iso, teño que ceñirme xa ao tema central. A parroquia de Carreira é unha parroquia pois moi activa social e culturalmente. Eu, dende logo, é un auténtico prazer ver como cada vez que organizamos calqueira actividade infantil, calqueira actividade cultural, os veciños de Carreira sempre responden de xeito exemplar, asistindo, participando, colaborando, organizando. E por eso que, como a Concelleira de Cultura, ademais, pois teño que agradecer, repito, ao señor Reiriz como concelleiro da parroquia e tamén a esa asociación de veciños tan activa que teñen a implicación co departamento en absolutamente todo. Así como todas esas iniciativas que sempre propoñen con tanto cariño e que son unha canle perfecta entre as partes e que, dende logo, dende este goberno estamos desexando que poidan ter cabida xa nese novo centro social. Porque, por todo iso, é polo que sempre creímos que Carreira necesitaba pois un centro social acaído ás súas necesidades, moderno, funcional, con suficiente espacio para albergar pois esos espectáculos variados, para recibir a veciños do resto de parroquias, porque si, Carreira tamén é unha boa parroquia anfitriona. Eso creo que todavía fai máis xusto que dunha vez por todas ese edificio que a día de hoxe, comentaba o señor alcalde, marcha bo rimo, sexa unha realidade. Coñecemos os problemas diversos que se presentaron ante este proxecto, sabemos que foi un cúmulo de alinearse os planetas en moitos casos, de todo tipo, actos vandálicos que nos fixeron ter que modificar ese proxecto, que ralentizaron todo o procedemento, en fin, o que xa todos coñecedes é o que se lle explicou en moitas ocasións tamén á veciñanza de Carreira, porque nós non nos escondemos. Pero o Concello de Ribeira non desistiu e seguiu traballando e traballando e traballando ata conseguir o que hoxe traemos aquí. Porque en casos como este teñense visto obras que remataron por perderse. Pero o traballo perseverante, señor Mariño, o bo traballo, o traballo en xeral, porque nós traballamos, sempre acaba tendo resultados. É así que a Deputación da Coruña, rematado ese tempo pois de prórrogas para a execución desta obra, entendeu que os problemas que o Concello de Ribeira tivo que facer fronte coa infraestructura do Centro Social de Carreira pois foron alleos á xestión municipal. Coñece o bo facer pois deste Concello e nós temos que agradecer pois esa alternativa que a Deputación da Coruña pois a través de todos os que dela participan, os seus técnicos, etc., de xente provincial, pois puxeron ao dispor deste Concello, non? Esos fondos comprometidos inicialmente a través do que é unha subvención nominativa. Polo tanto, eu creo que por algo será, é de xusticia agradecelo reiteradamente á Diputación da Coruña. Dito e aclarado todo isto, o único desexo deste equipo de goberno é que a veciñanza de Carreira poida disfrutar dunha vez por todas pois dun espacio que tanto merecen para seguir disfrutando do ocio, da cultura, da formación, en definitiva, para seguir facendo Carreira, para seguir facendo parroquia. Moitas gracias. Gracias. A ver, señor Mariño, non sei se usted é unha caricatura de sí mismo, porque poña o que é todos os defectos deste gobernante. Pero eu creo que se ríen en media Galicia o decir que este goberno ten parálise. Será todo o contrario, que cometemos errores por facer demasiado e corremos demasiado. Pero, daí a parálise, a verdad é que se usted tuvera un pouco de humor, reiríase de sí mismo. Temos unha eiva importante cunha parroquia que intentaremos solucionar en esta legislatura tamén, que é a parroquia de Palmeira, que é a única que non ten centro social, e espero que as propostas que traigamos de compra de terrenos ou ben de alquileres de lugares onde se podan facer teña mellor recorrido en outra ocasión. Por último, só decir que se algún sitio me leva tempo poder visitar estes meses é Carreira.
a cual fun hoxe, fun onte, porque mire, en estes momentos están, porque usted non pasaría seguro, se non vería as beiras rúas do pé de Corniño, viría as obras do centro social, viría como estamos mellorando a agua no Vilar a Mamua, viría como na zona de Covelo estamos facendo unhas beiras rúas, sabería como compramos un edificio para solucionar o problema do tráfico na curva de Campos, viría como hoxe mesmo acababan de pavimentar unha carretera en frente da Capela da Guía onde vivía, entre outras cousas, o amigo Barrantes fai moito tempo, e viría como xa aprobamos dentro do que é a EDUSI facer unha vivienda de acollida en un edificio que en estes momentos non tiña esa utilidade como era a antigua casa do médico, que evidentemente ora non ten. Por lo tanto, se eu teño vergonza a ir por carreira ou ando escondido, é como cando me decían que andaba escondido polos sótanos de o Parlamento ou os sótanos da Xunta, porque se algún alcalde creo que ten visitas, ten o visto bo de todos os conselleiros, hoxe por certo tiñamos a conselleira do Mar aquí, quen lle fala, polo tanto, se algo non ando é escondido. Así que vamos a votar a solicitude desa subvención para tentar, pois, que o que vai a ser unha realidade con subvención ou sin ela, que se remate un centro social de Carreira, pois teña unha axuda importante por parte da Diputación. Votos a favor? Unanimidade, entonces non hai máis asuntos que tratar, levantamos a sesión, moitas gracias a todos vostedes.